Gracias, Rosario. Escoitándote a ti, obrigasme a facer todo un replanteamento das cousas que moitos levamos pensando durante xa bastante tempo. E eu creo que poderíamos aproveitar, xa que eu non son un activista sindical neste momento tan informado como ti, voume a permitir a liberdade de facer unha recopilación histórica de argumentos para unha solución. Eu estou de acordo en algunhas das queixas que ti manifestas sobre as críticas que se fan dos sindicatos e da acción sindical. E creo que, como sempre, non? Haberá cousas nas que teñen razón as críticas e outras non, pero creo que quen pode buscar unha saída a esa situación que en algunhas circunstancias implica unha certa desafección respecto dos sindicatos dunha parte da opinión, son os propios sindicatos. E son os propios sindicatos recuperando a súa historia para poder enganchar as dúas cousas que plantexades nesta charla, non? Historia e presente. Eu, cando me puxen a pensar nesto que me pedíades, acordeime na historia dos sindicatos en Galicia, por exemplo, e en España inteira, moito máis, dun momento en que os sindicatos non eran só unha plataforma de defensa dos intereses laborais dos traballadores, non eran só unha plataforma estrictamente sindical, eran tamén unha plataforma de inserción social. Aquel momento en que nas casas do pobo, sí, facíanse as reunións das organizacións sindicales, sí, claro, pero tamén asistían ás reunións as mulleres do barrio, os homes que non sabían ler para aprender a ler, incluso en algúns casas del pueblo chegaron a impartirse unha especie de formación profesional para algúns sectores máis vinculados. En Vigo, por exemplo, no caso do pueblo, a veces enseñaban os oficios dunha parte dos traballadores que podían xurdir na cidade. E acordeime tamén, para ser máis reciente, dun 1 de maio, no que puden acudir á manifestación sindical en Viena. Foi un desfile que durou desde as 9 da mañán ou algo parecido até ben entrada a tarde. E ali circulaban as organizacións estrictamente sindicales, sí, incluso algún partido político tamén, pero o grupo de cooperativistas que xestionaban as cooperativas públicas de la barriada de Nosedón, o grupo de bombeiros voluntarios que atendían as necesidades dos barrios onde as familias non podían pagar o seu seguro privado dos bombeiros ou do que fora. As mulleres que tiñan constituído unha cooperativa para a guardería dos nenos, a xuventude que tiñan un grupo de voluntarios que se dedicaban, bla, bla, podedes facer unha lista de todo o que vos ocurra sobre entidades, asociacións, grupos que non, que iban, defendían, compartían a defensa dos intereses sindicais, sí, e moitísimas cousas máis que ao final representaban unha sociedade inteira que estaba desfilando ali, unha cultura cívica moi amplia e moi profunda que era liderada polos sindicatos porque eran os que tiñan a capacidade de organización e dinamización, pero que non estaban solos. E eu creo que agora acordeime deso do que dixe, non será que os sindicatos ahora están un pouco solos? E non será posible que agora os sindicatos volvan a ser unha plataforma de inserción social moito máis alá do mero traballo sindical? Asumir responsabilidade respecto de, por exemplo, respecto da parte de población que xa non volve a ser traballador, que aínda non o é, que está en situacións, tal como van evolucionando as cousas, o mercado laboral do próximo futuro, da próxima década, e a mellor un pouco máis, vai a ser moi difícil. E vai a ser necesario aportar a xente que se ve afectado por esta crisis que non acaba de pasar e a que nos ven encima ainda, aportar
moitas máis cousas das que se dilucidan únicamente nun convenio sindical, con todo ser importantísimo o convenio sindical. Pero sería o mellor moi interesante que os sindicatos asumisen tamén a responsabilidade de promover arredor deles, pero máis alá deles mismos, actividades de formación, actividades de inserción social, actividades de inserción cultural, actividades, mira, hai un detalle. Hai un montón de familias agora que teñen moitísimos problemas para pagarlle unhas clases particulares aos seus fillos. Os sindicatos estamos apuntados moitos traballadores da docencia e temos un local sindical onde podíamos facer ese traballo, por exemplo. Ou outros moitos que se me poden ocurrir, porque me está obsesionando un pouco últimamente. Outros moitos que convirtan o sindicato no protagonista principal dunha sociedade ben artellada. Non só nunha organización estritamente sindical, moito máis, que cando alguén teña un problema, sea traballador, non sea traballadora, sea referido ás empresas ou non ás empresas, a cultura, calquera cousa, sepa que pode acudir a unha organización sindical e que ali buscará esa solución porque a ten que haber por narices. Bueno, perdonade con mellor saímos un pouco do tema que tiña desprevisto que tratara, pero foron as cousas que se me viñeron á cabeza cando me chamachedes. Creo que tedes unha responsabilidade por diante moito máis grande de que ata agora pudechedes ter. E que, ademais, que as sociedades do futuro, estas sociedades globalizadas, cada vez máis individualistas e con problemas sociales crecientes, se non vos encontran a vos como compañeiros para salir do fregado, non van a ter outro. Así que ánimo, compañeiros.